Señoras, mirade que plano tan precioso temos. Nunca tantas mulleres se viron nun plató de televisión. Estou aquí genialmente acompañada coas mulleres da Asociación Rural, de Mulleres Rurais, de Val do Dubra. Porque onde mellor se pode estar un día de trebón, un día con frío e con chuvia? Pois na cociña, cociñando ou cheirando o que fan os nosos fantásticos cociñeiros, que hoxe son dous homes, a ver se poden con nós. Eles son Xulio Mato e Xoanqui Ameixeiras. Un aplauso para eles. Que tal, chicos? Moi ben. Que tal? No, non podemos, Non, opa. No. Ademais, Nin pensalo. Elas seguro que saben cociñar moi ben. Seguro, segurísimo. Además, Sí, máis tensión, ainda. Además, era a típica xente que debe comer todavía a súa familia. Auténtica Claro. responsable de gastronomía de... A cociña naceu nelas. Eso está claro. Ten nome feminino a cociña É da un casa. pelota. Xoanqui, Sin teñoche igual, que felicitar Grazas. porque tiveches unha victoria moi sonada o martes. Cunha receita ademais de Xulio Mato, que Home. mola, Receita ganadora. Entón, Receitón. Xulio, ti hoxe ves disposto a arrebatarlle a victoria? Eu veño con todas as cartas. Bueno, xa veremos como vai a cousa, a ver como acaba, pero antes temos que lembrar que temos unha adiviña e que mañá, ademais, imos dar xa a solución e o premio. Imos a lembrar, compañeiros, a ver se na casa acertades. Que será que cando chega cunha ledicia sen par, a xente tapas a cara e logo ponse a bailar? Buah. Nunca Cañotas o dixo tan ben. Nunca, jamás. Bueno, dixo non pode adivinha sin equivocar trabucar. moitas veces, que está comezando o programa. A xente de Val do Dubra sábeo? Non o digan, Eso pode decir, Sabe de la solución? Eu teño unha idea, pero non podo Se o decir. sabedes, non se xades parvas, calade a boca, escribidenos ao noso Instagram, @avoltascoprato. Aí mandadenos unha mensaxe e entrades no sorteo dun libro do Avoltas co Prato. Boa idea, non? Asinao. Asinado. Asinado polos fantásticos cociñeiros do programa. Ti sábelo? Eu teño unha idea, pero a ver se me atrevo despois a decirlo. A ver, No, ahora mismo non me atrevo. Veña. Veña, vale, pois imos ver que cociñamos e a ver se o convencemos. É que é moi malo. Xulio, coñecemos. É malo hasta para min. A ver que nos trae Chelo de Val do Dubra. Ola, son Chelo e veño do Val do Dubra e iríamos se me tiñades unha receta para aprender a facer o coello, que na nosa casa o meu marido gustalle moito, veces fago guisado ou ao forno. Se vos tendes outra receta nova para poderlo facer, pois benvida é. Mando un saúdo a miña nai, felicidades mamá, un biquiño. Este es el baile del A ver, bailade conmigo. Que non se diga que non bailamos, cada non está Cañotas. Ti és bailador? No, bueno, a veces, depende do viño. Boa viada con estes dous, porque ningún outro se eu bailo. Bueno, coello. Coello. Moi rico, Coello. Moi sano. Non é o que trouxo hoxe Octavio, No, non? pero no, Porque pero- antes ao programa, os que vos incorporades agora, no que anda aí, trouxeron un coello Vivo, moi amoroso. Vivo. Non é o que imos cociñar Vivo. hoxe. Que tamén é verdad que o que o trouxo decía teño outro dous no congelador. Facía así, eu, pois. Bueno, eu teño que decir que eu estou moi contenta, porque me encanta o coello. A min me flipa tamén. tamén. Moito, ademais. De feito, nós tiñamos na casa e papaba sin problema ningún. Sí. Eu no verán, os churrascos que facemos no verán aquí os galegos que se fan 18 nunha semana, de verdad, hai unha rapaza que é unha colega mía, Mónica Bastida máis eu, collemos un coello para os dous, a brasa. O montemos a brasa con chimichurri, Mónica, espectacular. Está super rico. Chimichurri? Con Sí, sí, un sí, chimichurri, o coello, o abrimos a brasa, e para ela, para min, vamos aí entre os dous, nos papamos un coello inteiro. Chucha. Espectacular, riquísimo. E a ti gusta, Chexu? A mí encántame. Eu a parrilla probeino, nunca o fixen, pero comino varias veces, está super rico. Sí. Bueno, E sobre todo os pequeniños. Pequeniños, sí, os pequeniños. Pero hoxe non ides facer nin chimichurri nin parrilla, No, porque eu non no, vexo no. aquí os ingredientes. Si Que prendemos- facedes? si prendemos Xoanqui. Eu vou facer un coello empanado, crocante, moi rico, sin osos
vai a levar un adobo especial dun día para outro, que hoxe vamos a facelo hoxe no momento, pero mellor dun día para outro, que é insuperable. Esa receita eu creo que... Pero tes unha che de fariñas ou de pans aí, que Sí, que leva? eso, queres que te explique agora toda a receita? No, leva os pan. Que leva? Os pans- Fariña de garabanzo. Mira, fariña de garabanzo leva pan relado, panco ou pan relado grosso, e despois, para enterlle tralla e sabor, metemos uns quicos, uns millos triturados, que rico. torrados, sabes? Os trituramos, e para dentro, e vai no rebozado tamén. E moita especia, vexo por aí tamén. Hai unha especie que vai no adobo e Sabor despois vai baite. unha ensalada. Unha ensalada para refrescar porque o sabor que vamos a meterlle é un sabor potente e moi rico. E Xulio Mato, contra iso, Pois mira, que temos? Pois eu vou facer unha empanada crocante, sin oso e super sabedeira. Super rica, de verdad. Que Mira, leva? super doada, con masa follada, un coello que xa temos asado, unhos restos de coello guisado, sirvemos para facer con coello con calquera outro resto de carne, pero co coello queda especialmente rico. Moita cebola tenra, allo porro e uns champiñóns. E vai quedar... Vaiche costar, hoxe, Xonqui. Sí, ti crees? Eu- Intentar... O vaiche gustar, polo menos Ele vaiche vai gustar. facer unha empanada de coello e un coello empanado. Xa está. Claro, se vai... Vaya a ser... O chiste xa temos. Aquí é cuestión de léxico, de como nos expresamos. Na casa teñen que estar alucinando. Aínda nunca viña nun programa que se fixera, nunca fixestes, non? Empanada de coello, nin coello empanado No, aquí. no. Na casa tomade nota. Sodes coelleiros, gustavos, como facedes? Sabedes que non lo podedes contar, que temos un teléfono e que ademais repartimos cartiños. Imos cociñar. Comezamos con Xoanqui Meixeira. Imos aló, bueno, mira. A ver, o primeiro que vamos a facer é o adobo. Bueno, como podes ver, Sí. quitei todas as partes que poden quitar, fixen as chuletiñas de cordeiro, que isto é espectacular, isto facemos depois, os lombos do cordeiro, e depois unha cousa que me dixo Xulio, que a min tamén me encanta, que son as ventrechas. A sala, claro, e que é o máis rico de Aquí é todo. traballo fino, porque ten oso, Traballo ten sí, oso. vale, tampouco te creas, porque ademais vouche decir unha cousa. Non cheguei ao final do oso. Explícoche por qué, porque o teño aquí. Non cheguei ao final do osos porque nestes osos... Vale, espera. Dime. Espera. 30 segundos de publicidade Vale. e despois o adobo de Xoanqui. Ok. Aquí seguimos. Non vos movestes, non? Non pasou nada. Está Xoanqui cortando. Mira que lomiños, Mira que lomiños. Isto é un espectáculo de Isto é un carne. bocado de placer. De primeira. Bueno, o que Imos estaba co adobo. comentando, no, o que estaba comentando, estes osiños os deixei con carne. Por qué? Porque despois catixola, con allo e perexil, sin máis, e un chisquillo de vinagre. Estos salteamos, e para chuchar. Isto é unha cousa, isto é para os cociñeiros. É o que levamos os É a cociñeiros delicia sempre. da cociñeira. Sí. Entón, agora que? Entón, agora o que vamos a facer é adobar. Mira, vamos a meter toda a carne que está sin oso e lle metemos, mira, romeu, ten que levar. Romeu que hai en case todas as casas, por lo menos nas Romeu ou tomiño, eu prefiro romeu para o coello. Aquí teño un pouquiño de pementa, aquí teño un 50% de pemento doce e pemento picante. Iso a gusto tamén. A Se non gusto, che gusta efectivamente. que pique. Allo, por suposto, de allo, e cebola en pó. Que pasa? Al estar todo en pó, botamos para dentro, e despois, para mesturar todo isto, o que imos a facer, para ligar todo isto que imos a facer é unha xema de ovo, a parte grasa. Que curioso iso, non? Sí. E aí deixamos, ahora remexemos porque todo. normalmente eu, cando vexo así adobos, usan aceite. Por que usas a xema? A xema ao final tamén é grasa do ovo. E a parte despois é un empanado, entendes? Despois temos que pasar por empanado e listo. Isto é un truco, un Non hai nada máis que superconsello. facer. Mais ou menos, Pois sí. pide Pois aí, pode ser. pide aí esa cámara que che poñan un cacharro. Poñemos un Pero pide con autoridade. Un consello. Agora. Agora, dillo, contalle. Ipso facto. Conta yo consello, a Galicia. Pois mira, o consello é que para adobar e para deixar cunha xema ou dúas xemas de ovo, que eu vou botar outra máis,
máis as especias, queda perfectamente ligado, queda perfectamente impregnado o coello ou o que lle metades o polo, o que queirades, e despois directamente o que temos que facer é pasalo por pan relado e listo. Si queda dun día para outro, o sabor é o doble. Entón, convén deixalo, pois, a noite Dun día anterior... así, como ves. É un chisquiño de salsa de soia, mira. E isto Un que lle dá? chisquiño, nada máis. Isto tamén dalle o sal, se te fijas. Entón, despois, hai que ter conta de non salgar moito, que a min pasa a No, a veces hai que na ter casa. cuidado, Que xa salguei o efectivamente. polo e despois acordo de botar a salsa. Efectivamente. Eso non hai que o coma. Pero bueno, xa ves, Listo, con iso para a neveira poñemos fil, vale? Vale, pois aquí te deixo. E para a entón. neveira. Vou ver que fai Xulio. Moi ben. Este igual avanza sin min, non me quero Veña. perder nada. Imos a Xulio. Hola, Rocío. Que tal? Moi ben. Bueno, aquí xa recende. Home, aquí xa hai calidad. Mira, aquí temos. Temos empanada, Empanada, Olha da casa. Empanada de Empanada masa de follada, coello. De masa follada, Que aquí non hai que esperar repousos ni nada. Isto é todo express. Isto, nunha hora desde que empezamos, temos a empanada lista. Mira, teño aquí. Entón, Unhos alloporros porque vamos a facer unha salsiña. Vale, xa para Entón, isto acompañar aquí- despois. Isto explico despois. Aquí están pochando simplemente 2 alloporros picadiños. Xa te explico despois. Vamos a baixar un pouquiño. Mira, aquí teño. E aquí onde vas facer a Aí zaragallada vamos da a facer a empanada. zaragallada da empanada. Que isto é cebola tenra, que ten de peculiar? O corte que facemos en xuliana, Iso che vale? vou preguntar, por que cortas en xuliana? Porque a mí gusta máis, porque como vamos a encebolar o cuello, gustame máis. Cando encebolamos, gustame que este así en xuliana. Que se note ben presente tamén, Eso, non? cortamos a finiña e queda super rica. A un lume, aquí está no 6, pero vamos a subir o 7,5 o 8, vale? Tedes aí na Porque casa querémola- os ingredientes para que tomedes nota. Son 4 dentes de allo. Temos 3 cebolas tenras, vamos a utilizar uns 300 gramos de champiñón tamén, que lle vamos a ir engadindo aí ahora. E despois temos un coello sin cabeza, vale? Que temos as dúas patas traseiras, o centro... Que iso simplemente está este asado. Este formato Octavio, como que trouxe Octavio. Podemos afirmar que o coello de Octavio está No. san e salvo. Claro, neste programa ningún animal... Ninguna mascota. Bueno, mira, aquí vamos a botar, como sempre, un poquinho de sal, para que poche, para que Ben. suba a suar, e vamos a botar unhos granos de pimenta negra que vamos moer no momento, porque a verdade é que lle dá moito máis aroma, Ala. Aí está, hai que botarlle aí. Alegría. Que rico. Que ben recende isto, Ah, que sí. É que o allo porro xa é unha garantía sempre. E por iso vamos a facer unha salsiña con el. Con el e con tociño entrecebrado. O sea, que unha salsa, isto é un platazo, isto é gocho. Eu penso que si, non sei o que pensan na casa. Pensades que é un pratazo, fixastes algunha vez empanada de coello? Por favor, chamádenos. 664 48 34 19. Estou aquí, que parece que estou en chuvia de estrela. Sabedes que ademais damos cartiños se acertades as nosas preguntas de concurso. 50 euros unha vez. E 50 doutra. Na televisión. Dos coellos. Sí. Bueno, se pode facer chistes? Non, chistes non podemos facer, que non é horario infantil. No, é infantil. Moi mira, ben. Isto xa acaso temos, Isto que vamos a facer é sacar daqui o allo porro, vámoslo triturar, e aquí, neste mesmo aceite que xa ten todo o sabor do allo porro, vamos a picar este touciño e vámoslo dourar. Este cazo lembramos que é para a salsa, que é unha salsa de acompañamento. Zaragallada e salsa. Que despois poderá facer para outros Isto acompañamentos, vai levar non? touciño e nata. Claro, isto sirve para unha carne, incluso para un pescado. Vamos a baixar un poquinho para que non se Si nos... non ten tampouco moita complicación. Para que non nos amargue. Allo porro, tociño entrecebrado e nata. Moi ben. Entón aquí agora botamos os champiñóns e despois Eso é. douramos aquí o... E despois aí vamos a ir desmigando ese coello que vai cociñado, sí que é verdad que vai quedar un poquinho, non queda tan jugoso como o de Xoanqui, que un pouco cru, pero bueno, con toda esta cebola e este champiñón vamos a dar jugosidade. Vai quedar moi fresquiño. Eu penso que o ten que ver a nosa convidada. Que che parece? Pois, a mí, Chamámola? home, claro. Pois imos chamar, e con un forte aplauso, ademais das súas veciñas, a Chelo de Valdo Dubra. Ven por aquí, Chelo. Que tal? Hola, Benvida. gracias. Receitón que nos traes hoxe, Ole, moi ben. Gústache? Sí, sí. Xa vin que facías na casa, Sí. que o fas ao forno, non era? Fajo de para É pro marido, que lle gusta moito. Exactamente. Pois xa tens que tomar nota, a ver si Vale. as de hoxe lle gusta. Vale. Que che parece? Non. Non, pois eu recomendo, porque Vale. unha que é, Farina. sobre todo pos pequenos, que lle gusta moito tamén esa empanada de polo e tal, o sea, de coello queda riquísima. De acordo. Co san que é, que non olvidemos que é un animal moi san, Vamos a estar aí. E tes aí masa follada. Aquí teño masa follada. Por que decidiches facelo con masa follada?
Pois unha, Ademais de porque é máis rápido. Unha, porque é máis fácil. A compra... A compra, a masa follada se pon aquí a facelo non lle dá tempo. Bueno, lembroche que fixaches un con pasta filo. Fixaches un pastel con pasta filo. Eu quero ver a... Non ten traballo aí, usted. Mira, pois vou dicir por qué. A primeira que eu me presentei con 18 aniños a un concurso de pinchos, presentei un pastel de masa follada con cuello. Mira se me gusta a min o cuello, É como combina coa masa follada. Combina super ben. Super ben, porque é moi tenro, e a masa follada crocantiña e tal, queda super rico. E gañaches. No, quedei terceiro. Quedei terceiro, Sí, sí. Explica quen quedou de quinto. De quinto quedou o meu jefe, que era o chef. Oxe, bueno, por lo menos levaches esa victoria, non? Sí. Bueno, pois xa a ver se conseguiu a victoria. Sí. Bueno, a ver. A mí o cuello así como vai facer aquí frito, encántame. E cando lle vas botar o cuello? No, ahora vamos a deixar que se faga un poquinho champis e mentras o que vou facer é quitar daqui o allo porro, porque aquí vou facer unha salsiña de allo porro con touciño. Vale, vamos a quitar o allo porro e vou ir picando o touciño para aí. Vale, pois vimos un de Xoanqui mientras estás iso, vale? A ver, estou quitando aceite aí. Que está Xoanqui aquí xa. Ven por aquí. Ven por aquí, que así ve no primeiro plano. Solamente isto, Ule, por favor. Sí. Recende. E ainda non pasou por lume, Recende. Cuidado, Fíxolle, conto o adobo. E ela non Sí, que veu. non o vin, non? Claro, e agora o importante é isto, que leva. A ver, eu lle boto un pouquiño de pan relado normal, porque sempre vai quedar impregnado. Un pouquiño de panko, que é o que vai dar o crocante. E despois, un pouquiño dos millos torrados, que o lle dá este sabor. Por eso é a mestura. Va a ser moito traballo sacar os huesos todos. Os huesos, non te creas, porque mira, por exemplo, a ventrecha xa sale, as patas de atrás enseguida abres e salen. E os huesos que... E despois ten aí unha sorpresa. E teño estes que non os quitei, porque isto, se facemos así, isto arrastramos toda a carne, así para baixo. Cortamos por aquí, empezamos a facer así, e arrastramos toda a carne para baixo. Eso é interesante. Claro, que pasa? Que estes osos, ahora, fritos, con allo e perexil, con unhas láminas de allo e perexil, isto é, de verdad, é como un snack. Para cear, el. Entonces, dixen, vou aproveitar o coello, pero está certo punto. E antes botoulle un adobo, que ti non estabas aínda, fixolle un adobo con varias especies. Efectivamente. Con salsa de soia, ademais. Salsa de soia, allo, perexil, un pouquiño de No, ten un comiño. retendo moi bo, Sí, bueno, listo, xa o temos aí. Na casa adóbalo tamén. Sí. O coelliño pide un pouco de... Que lle botas? Pois normalmente fago con cerveza. Con cerveza botello tamén allo, cebola e todas estas especies. Orégano, que a mí costame moito orégano. Botámoslle orégano a todo na miña casa. A mí tamén. Ourego está moi E ademais, descubrín porque hai o ourego de folla branca e o ourego de folla rosada. Eu teño no meu xardín. É o branco é o guai. E que aí atrás meterme... Dime, na primeira lúa de agosto... Jato por coello. Na primeira lúa de agosto que o hai que recoller... Efectivamente. Eu fago. E colgo, eu tamén. E colgalo, Eu tamén. Sí, sí. Bueno, Chelo, pois así a priori, cal che entra máis polo ollo, cal che mete máis cubiza? Non sei. De momento creo que ou empanado? De momento creo que imos por este lado. De momento. Mini punto, En serio, pero Chelo, Xoanqui eso pois é un pincho. Despois. Eso é un pincho. Xori xa está protestando. Que pasa? Ni unha pataca. Vou facer unha ensalada. Hai que saber perder, Xulio Mato. Ainda non Sí. chegou ao final. Ainda non chegou ao final. Agora estamos na primeira parte do partido. Eu se non protesto non estou tranquilo, senhor. Pois Chelo, de momento, vouche pedir que te sentes ali na nosa cadeira de sufridores e vayas recendendo. Un aplauso para Chelo. Gracias. Hoxe cociñamos coello. Toca dar exemplo. Sabemos que moitos de vós toleades por el, pero outros tantos non o mercades en todo o ano. Pois unha mágoa. É certo que non se consome en todos os países, pero aquí sempre houve coellos no monte, nas casas e, por suposto, nos mercados. Cunha boa salsa, o coello resulta moi sabedeiro. E non porque o diga eu. Isto xa o pensaba don Álvaro Cunqueiro, que disto de comer sabía moito. Outra opción é facer unha saborosa paella valenciana, que na súa versión máis canónica leva coello e polo a partes iguais. Ou unha empanada, como fai hoxe Xulio. Veredes que o seu sabor é doutro mundo. Eu anímovos, por suposto, a probar as nosas receitas e así lembrar que o coello non é para nada cousa de vellos. Xa nos contaredes en A Voltas co Prato, facedes receitas e xa sabedes que mañá sorteo dando libro cos gañadores da adiviña. Aí queda iso. Imos a Xoanqui.
Bueno, eu aquí fritindo. Mira, dame tempo a bailar e Eu todo. son moi merengueira, Xoanqui. Merengueira? Encanta o merengue. A mí, eu son máis de nata e chocolate. Mira, pois a mí nin o merengue de comer me acaba de encantar, eh? No? No. Pois empalágame, eu de bailar sí. Bueno, mira, Bueno, lembramos Janacos. para a xente que se acabe de incorporar, quizáis. Crocantes de coello, que leva o empanado unha mestura de Unha mestura de fariña, de garabanzo. Aí está. Pan relado normal. Panco ou pan relado grosso. E quicos, que son o millo torrado. millos. O millo torrado que collemos pola procesadora mismo do vaso batedor. E listo, e xa o torramos por aí e nos queda en pó. Mesturamos todo e... Non hai máis que E só hai que pasalo unha vez. Só hay que pasar unha vez, sí. Home, podes pasarlo dúas veces, e ainda queda máis crocante ou así, sabes? Mira unha cousa, Xoanqui, de que Dime. era a fariña? De garabanzo. Pois, pregunta de concurso. Ala, toma. De que a fariña que emprega Xoanqui no seu empanado? De garabanzo. Chamade 664-483419, que hai 50 euriños aí quentes esperando por vos. Para que gades de garabanzo. Bueno, De pois garabanzo. Isto vai cunha moto, e que Digo sabes eu. que ademais enseguida. Mira, vouche decir, eu isto fago na casa tamén con polo. Fago isto e polo. E como teño os cativos, ti sabes, de un día para outro, o único que teño que empanar é tirar a tixola. Pero digo eu, que algo máis farás. Non vas darlle só Fago a unha chelo. pataca, sí. Non, digo, hoxe. Ah, no, vou facer unha ensalada. Pois eu creo que lle hai que ir dando. Si, hai que irlle dando. Dame min que os minutos voan. Veña, pois nada, quito isto e arranco. Bueno, estás portando moi ben que así proban todas estas mulleres fantásticas de Val do Dubre. Intentaremos. Han de querer probar para levar a receita para casa. É ou non é? Un aplauso para elas. Imos con Xulio. Xa vos recende, xa vos recende, Sí, xa recende, xa recende, Xa sí. recende. Bueno, mira que ben está este xa, mira as cebolas, o allo, mira que pintaza. Sí. E o champiñón. E agora vamos A zaragallada xa está Vamos a botar no toda a carne punto. picadiña. E agora xa, metemos E o agora pollo que simplemente- está xa cociñado, Eso é. recordamos. Simplemente vamos a integrar un pouquiño. E como vamos a integrar? Botándolle aí un bote de nata, 200 mililitros, vale? Nata. Sí, e vamos a deixar, e agora subimos o lume. Sube o volume aí para que ferva. Chulume. Eu este Sí, non o porque, controlo, este é aquí, non? Aí, aí. Hasta canto queres? A tope, a tope. A ¿Sí? tope, porque ahora vamos a dar só un fervor. Eso é, mira. Aí Ahora estamos. simplemente vamos mesturar un Empanada fervor. de nata. E xa se nos vai integrar a nata no momento. Porque, máis que unha empanada, podemos chamar tamén un pastel de coello. Claro, aparte que a masa follada. Hombre, buah. Lembramos, masa follada. Este está super rico, Coello, que tiña cebola tenra. Cebola tenra, o allo, Allo. os champiñóns. E a nata. Isto- Despois vamos a intentar Vale, facerlle un ten que estar. enreixado. A ver o que sae dai. E que é un enreixado? O enreixado vamos a utilizar este apeiro que temos aquí. É unha decoración que lle vamos a facer a empanada. Para que sexa aínda máis de festa. Pero isto é das tartas, non? Eso é das tartas, eso é para cortar, é un cortapastas. Ah, Eso é un cortapastas. tedes isto na casa? Eso vale 2 euros nos bazares. Non Pero tedes isto na casa? pódese facer a empanada sin este trebello igual, Home, non? claro. Vou decir un secreto, eu tiña un, pero non apareceu, entón vou que ir comprar outro. Pero isto Damos vale fe. 2 euros nos bazares, Damos fe. 2 euros, isto... Nunca, Bueno, pois eu xa quero ver. E poñémolo na estantería das cousas que estorban, e xa temos aí. A ver, pois eu quero verte traballar, Bueno, pues que mira, teño mira, moita esto está. curiosidade de ver como te sale o enreixado. Ti eres moi graciosa. Ti eres moi graciosa. Bueno, pues veña, vamos a sacar o primeiro de todo... Masa, masa. Masa, veña, masa. Mira, temos aquí dúas masas folladas, unha para arriba, outra para baixo e un trociño de outra para decorar, Para vale? decorar. Entón vamos a abrir así. Bueno, isto bo que ves, non tens que manchar as más, poñerte a facer más, Nada, nada, non empeces como cañotas, que é todo fácil, non? No. A ver, pero eu chego a casa unha hora que non apetece igual poñerme a facer cea aí complicada. Entonces, mira, vamos a é unha facer boa así, idea. unha camiña, e agora xa vamos botar este para aquí. Se alguén na casa Mira. quere facer a prazer, non lle dá tempo. Claro, cunha empanada normal, temos que esperar que nos enfríe a zaragallada. Neste caso nos fai falta. Ai, por qué? Claro, Que non rompe, claro. non nos vai sufrir a masa follada, vale? Por aí, mira, vamos a dar un pouco. Estos son todos beneficios. Puntos positivos. Mira que ben hule, No recende, Está dou feo fe que está recende. feo que o diga eu, pero... No, recende. Moi ben. Eu creo que nin ti sabías que che ia olir tan ben. Eu sí sabía. Eu sí o sabía. Eu creo. Eu sí o sabía. Xulio, canta claro. No Val do Dubra tamén o sabían, a que sí? Recende, Estábamos todas convencidas. Teñen que estar aí morrendo de fame. porque- A señora xa me berraron, porque antes dixen, non sei que, todos, e dixeron, todas, que somos Pois todas moi mulleres. ben.
É certo, sí. Pois mira, ahora, moi sinxelo. Bueno, entón, xa que se está, ahora pechar? Claro, ahora vamos pechar. Facer un poquinho de presión. Pois xa lle podes dar un pouco de brío. Xa estou dando. Non teño problema porque Pero quero ver enreixado. confío na túa maxia. Ti tes unha alergia, é que cando fixen a prova antes non me saleu ben o enreixado. Entón está Rocío aquí, ñaque. Que ten... Jolío, quero ver se consegues a segunda. A segunda, sí. Si que se trebello, xa fai o trebello, O xa. enreixado é un extra, non fai falta facelo. De feito, se andamos moi a apurar o tempo, non o fago. Igual aparece... sai a maxia. Mira, seguramente hai un montón de pasteleiras fabulosas nas casas que lle vai salir un enreixado moito máis bonito que o meu. Seguro que sí. Pero eu vou me arriesgar a facelo. Pero non vai ser o teu. O meu vai ser o meu, Claro, eso é. O meu personal. ten que ter un defecto, porque senón vai parecer que é Eu comprado. métome contigo, pero vedes na casa que rápido pecha este home unha empanada, Sí, bueno, esta é moi sinxela de pechar, Bueno, xa, pero Eu hai que saber. facer un poquinho de presión. Ai, teléfono, vou da Xoanqui. Veña, vale, eu me tremo con enreixado, tú te lo pierdes. Oi, non tardo, espérate. Hola, que tal? Hola, Camila. Hola. Camila, que tal? Buenas tardes. Boas tardes, como estás? Moi ben, moi enfadada da presentadora porque non fai máis que poñerse diante dos fogón. Que me poño diante, vasme berrar? Tes que pasar por alto deixando cociñar en paz, home. Non che entendo. Que non te podes poñer diante dos fogón para deixar os cociñeiros traballar en paz. Pero eso forma parte, Pero eso esto é un forma parte desafío. do show. Si non é moi fácil, é Isto moi forma elevado parte do show, todo. Carmila. Si non se pon ela, si non perdemos. nos perdemos, claro. Eu veño aquí a dominalos. Solicitamos eso. Vale. Si non fora por Rocío, nosotros estaríamos perdidos aquí. Por favor, sigue aquí, sigue facendo que estás Eu facendo. marcho, non pasa nada. Bueno. Bueno, espero que polo menos estés atento ao programa, Camila. Deixo todas as tardes, miña reina, todas as santas tardes. E cando ves? Ves de andar? Todas as tardes o vecho. Pois tens que vir un día. Claro. Ai, invitame, Convidamos-te vir un día. E logo. Vente un día e xa te arrimo aquí aos fogóns. Para que o Home. ves este de Vale, primeira vale. man e non perdas nada. Veña. Facemos así. Hai trato, Vale. Veña. Pois imos ver se acertas a pregunta. Vale? Vale. A ver, aí vai. Que fariña emprega Xoanqui no seu rebozado? De garabanzos. Moi ben! Bravo, bravo. Pois nada, Camila, aí te levas 50 euros. Moitas gracias. Un bicazo grande, gracias por vernos. Igualmente para ti, perdona pola bronca, vale? Eu teño para levaros, non te preocupes. Chao. Gracias. Chao. Vamos a Xulio que non me quedo por enreixados. Bueno, vamos a ver. Mira, berroume. Berrou, va, pero bueno, foi con cariño. Ahora mira. quedo contenta porque levamos 50 euros. Home, claro. Tamén o pobre ti se non ñordás. Bueno, mira, vamos a Veña. estirar un poquinho así a masa. Tes un minuto. Un minuto, bueno. Música de Sóbrame tensión. 50 segundos. Música de tensión, Jaime. A peiro do bazar. Un para arriba, outro para baixo, un para arriba, outro para baixo, vale? E agora é o complicado. Que agora o complicado é... Alicia. Cólleme o papel de abaixo, porfa. Con cuidado. Pois dime como, porque eu Ahí estou está. na miña E ahora, vida, mira, non no traballo. Vámonos a poñer aquí e agora vámonos a estirar. Están as señoras de Valdo Dubra, Vámonos pampas. así un pouquiño, ves? Ves como abre o enreixado? Mira o tachán. Tiña tanto medo que non abrí. No, pero- bueno, non te preocupes. Ai. Isto ben feito queda así. É que teño un minuto. O ben feito ben parece, Xulio? Bueno, despois ides ver como queda. Bueno, ves, vaise vendo. Vaise vendo, Vai abrindo e vaise vendo. O que pasa é que aquí tiña que ir... Un tachán, dalle un tachán. Damos por vos. Sí. Que boniñas No, son. é que mira, non ves? Veña, Esto, un hai que tachán. facer mira, hai que facer máis presión para que quede así. Aquí non fixen a suficiente. Entón, temos que agora ver- vou pintar. Pintamos con ovo e hemos... Xa se cansou. Non me líes. Teña un minuto. Mira, antes que nada, que despois non me dá tempo. Touciño. Está nervioso. Touciño, vale? Sí. No aceite do alloporro. Moi ben. Aquí temos o alloporro triturado con nata, vale? Ajá. Entón vámoslo botar aí. Vámoslo deixar que se integre un pouquiño todo e temos unha salsa super rica para acompañar esta empanada, vale? Pois moi ben. Que che parece? Máis doada non pode ser, eh? No. Isto para unha pasta é espectacular tamén, para un pescado, para unha carne, porque queiramos. Eu penso que isto ten que ir ao forno.
Isto vai ao forno agora, pinto vai ao forno. Ti non tens que falar coa xente ou con Xoanqui. No, primeiro o forno que algo que hai que ver na casa. A ti gustache que agora pinte isto que está Eu mal son moi feito, jediña, a min dime, ide ao Gustache isto forno, que está mal ao feito. forno. No, a min gustame verte traballar. Xa, traballar E a mal. toda sí. Galicia que é o que quere ver. Que, va, triunfo me estou pegando con isto, Madre mía. Non é como empeza, senón como Xa acaba. veredes despois a maxia que ben quedou. Estou sudando dos nervios. Isto é... Veña, abro Despois o vai forno. me dicir o jefe, me dicir que chapuceiro eres. Abro o forno. Veña, abro o forno, que vamos para dentro. Vos se 45 puede, niña. minutos Canto a tempo? 200 graus, vale? Eso. E poñémolo, isto é importante, e poñémolo no último carril de todos, para que non nos quede a masa por baixo crúa. Ajá. Vale? 45 minutos, Pois ala. 200 graus. Aí vai. Pois nada. Vou coller unha servilleta. Vou falar con a nosa convidada. Aí quedas. A ver se me tranquilizo. Ai, Chelo. Que ben recende aquí. Xa. E agora que? E agora toca probar. Agora toca a ti a decisión complicada. Está complicado, está. Como ve a cousa? Así sen Está probar. moi complicado. Antes dabas un mini punto. Pero e agora creo que xa. cambiei de idea. Ahora cree que cambiou de idea. Xa lle recende yo que hai no forno, xa vi. Eu creo que cambiei de idea. Mira. Están xa... Están vendo a maxia. Imos ver a maxia. A ver, votamos. A ver, vou pedir unha votación. Quen pensa que vai gañar Xoanqui Ameixeiras? Levantade a man quen pense que vai gañar Xoanqui Ameixeiras. Ai, Dios mío. Ai, Xoanqui. Ele é loitador. A ver, é Xulio Mato? Quen pensa que vai gañar Xulio Mato? Que levante a man. Xulio Mato. Quen pensa que vai gañar Xulio Mato? Veña, pois ímolo resolver. Vamos, Chelo. Vamos. Vamos, Chelo, que vai ter a última palabra. Imos por aquí. Vamos alá. Chelo proba ben, estánlle dicindo. Chelo proba ben. Vamos, Chégate vamos. aquí, ponte aquí se Vamos a queres. ver, mira, vamos a poñer xa aquí. Mira que salsiña máis rica, Veña, vamos Imos a abrir ao o forno, forno. veña. Abre o forno. Mirade, Mira. a verdade é que o forno cura todo. Mira que ben quedou enreixado, Un aplauso. Que conste, tinta así tampouco quedou ben. No, pero ben. Bueno, vamos a sacar aquí. Ahora vamos a cortar, para que vexades como quedou dentro. Moi ben, moi ben. Mira, está crocantiño. Sí. Vamos a sacar esto de aquí. Gordiña, como de miña nai farturenta. Sí, verdad? Si medrou, Claro, a masa Sí, follada. a masa follada. Mira, vamos a poñer aí, para que se vexa. Mira que pintaza con esa Xulio, cebolinha. ten xa a Chelo conquistada que súa empanada. A ver, Xoanqui se remonta. Ímolo ver. vamos Mientras ver. prepara o plato, vai por aí. Vamos ver. A ver, Xoanqui está aí Xoanqui, como montando vai? unha ensalada. Pois aquí No, estamos, tamén, mira, como vouche igual, preparar esta como ensalada. igual pinta tamén, Por favor, proba a ensalada, porque tamén a defendo. Moi ben. Sí. Como Eu igual leva pinta ensalada. tamén. Vouche botar, pois mira, leva cogombriños, olivas, cebola e moito ceboliño. Aquí non é para adornar, para que teña presencia. Bueno, hai que dicir que está ben bonito todo, Un vinagre de calidade, que o importante é un aceite de calidade, un chisquiño de sal e sin máis. Moi ben. Co de Módena non Removemos. usas. Como? Co de Módena non usas. Uso a veces, sí, pero de feito, tiña na receita, de reserva ou Módena. Pero que Módena gusta moito máis para cociñar. Dai un sabor guai aos Eu pratos. tuve en Suiza moitos anos, Pois, por eso uso de imos Módena. pedir un Sí, aplauso está moi moi rico. forte a Xoanqui Ameixeiras. E mentres tanto, na casa, pregunta de concurso. De que fai a salsa Xulio Mato? De allo porro e touciño. Os de allo porro e touciño, despistado. chamade. Vai para diante, Chelo, ponte aí na cabeceira da mesa e imos probar, chamade, de que fai a salsa, aquí. Allo Ya te porro traigo. e touciño. De allo porro e touciño, chamade. A ver, chicos. Non que hai máis xa, Aí estamos. Lembramos, temos unha empanada fantástica que xa podes probar, se queres. É unha empanada de coello, Pois con enchei. nata, con champiñóns, con cebola tenra e masa follada. É un prato guai. É o prato guai de Xoanqui Ameixeiras, Sin patacas. que é coello adobado e ademais cun empanado moi particular. Figuro super ben, Pois a empanada tamén. Xa temos chamada. Hola, boas, José Manuel, que tal? Hola, boa tarde. Boa tarde, como estás? Bueno, ben. Que che parecen as receitas? Bárbaras. Calquera das dúas, Moitas gracias. Veña, móllate, con cal quedarías?
Coa de Xulio Mato. Coa de Xulio, Moitas que unha empanada. Moitas gracias. Pois Xulio Vamos a Mato probar é esta. precisamente o que che pode dar o premio. Bueno. De que é a salsa que fai Xulio? De allo porro e touciño. Moi ben. Moi ben! Pois 50 euriño que levas. Cando queiras, por favor, Vale, vente a moitas- facernos unha visita. Moitas gracias, de Xa acordo? sabes que estás Gracias. invitadísimo, vale? Vale, gracias. Un Parabéns. bicazo, e gracias por vernos. Chao, chao, chao. Bueno, pois chegou o gran momento, aí o foi. collón da man destes cabaleiros. Aí foi. Decisión final, Chelo. Temos unha empanada e temos un empanado. Dous É empanados. unha papeleta. Quen gaña o a voltas co prato de hoxe? Xulio Mato ou Xoan Camenxeiras? Xulio Mato. Sí. O gañador é Xulio Mato. Está moi boa. Moi Xentiña, boa. aquí quedamos degustando o coello, que non é cousa de vellos. Vémonos mañá con máis cociña, quedan con hora.